e a todas. Hoxe estamos aquí para presentar o primeiro Festival de Percusión, Carballiño Soa, que se vai a celebrar esta fin de semana, venres e sábado. Antes de nada, dar as gracias á dirección do Conservatorio, a Celia e a Cristian, así como a Pablo e a Rubén, que son os profesores de percusión, porque son os que están a levar o traballo gordo desto e organizar isto realmente. Nos desde o Concello evidentemente apoiamos tamén e colaboramos, pero bueno, son os que están a levar o traballo ao Conservatorio. E, bueno, nada máis, dar as gracias tamén aos patrocinadores, porque tamén están colaborando, hai distintas empresas do Concello que están colaborando con nós, que como son o Daico, Mais que Pan, Hostal Derbi, Piteira, Solaina, Gazpara e Carpas Ourense, que colaboran para que este evento vaya